Saca! Que será estas horas? O que sei eu, filla. Hola. Ola, Que queres? coller asignaturas para que non impoñan o galego. E fan iso? Sí, Quen? non sei. ¡Ay! Eso firmo eu, Estou farta de que nos impoñan o gallego para todo, chiquillo. Pero, Víbora, se ti falas en galego, quen che puxo a ti o galego nunca? ¡Ai, que mentirosa! Eu toda a miña vida falei castelán. O que pasa, cando vou á aldea, parece que se me pega algo para que me entendan os da aldea. Pero, Víbora, pero se agora estás falando galego. Parece a ti, porque de tanto falar contigo parece que se me pega o teu acento, pero eu falo castelán e punto. Pero, por favor, muller, ti non podes firmar iso. Eu firmo que me dá a gana. Víbora, por favor. Ai, nos teño os meus dereitos. E punto en bocas. Váyanse a Ricardo. Que pasa? Mira que che dixes este maldeo. Pero ti que? Ti que? Ti chegas a unha casa así e posto a insultar a xente. Ti que que? Tes algo que decir? Mira, dalle ti. Non! Non. Deixo o plástico do bilingüismo aquí. A ver. Rexounos que chama. Sabes, ajo, las persoas que somos castelán falantes non temos os mesmos dereitos que as que son galego falantes.